Sempre que haya comunicación e poidas dicir, pois, este gasto non me parece xusto que o dividas comigo. Eu creo que non ten que derivar nunha ruptura de amistad, pero bueno, pode acabar e sí. Que non viviu algo semellante? Ir de viaxe, compartir piso, organizar festas, todo soa xeñal, ata que toca botar contas. Unha boa amizade debería resistilo todo, ata unha conta mal dividida, pero a realidade é outra. Nun estudo internacional, 1/3 dos enquisados recoñeceu que tivo algún conflito cos amigos por cartos. Compartir experiencias é maravilloso, pero compartir gastos xa é outro conto. Depende da cantidade de cartos. Sempre hai xente que busca a trampa. Unha de cada 3 persoas recoñece que tivo conflitos cos seus amigos por cuestións de diñeiro. Yo no, pero mis padres sí. Un rifirrafe de algún momento, claro que sí, non vou mentir. E aínda máis, unha de cada 5 tamén admite gastar máis do previsto por presión do grupo. A boa nova é que a maioría cree que as posibles discusións se poden evitar cun pouco de organización. Moitas veces a cousa é non decir as cousas. Hai que non ter medo, é dicirlo ao outro, non pagaches, pois págame. Hai quen leva a conta no móvil En general uno paga e o outro pues hace un bizum ou tal. e quen xa se pasou ás aplicacións. Por exemplo, este é un piso e temos aquí todos os gastos que fixemos. É moi cómodo, pois ti os teus gastos, outro, equiválese. E hasta que pagues non che quita aí o interrogante. A tecnoloxía pode axudar, pero non hai que esquecer o máis importante. Y si la amistad es honesta, no hay ningún problema. Ya está, no tiene más.